Este domingo, Palas de Rei encheuse de manifestantes que estaban contra o proxecto de Altri en Galicia. Segundo fontes da organización, ali había máis de 20.000 persoas, ou que é o mesmo, a cuarta parte dos que se estaban manifestando á mesma hora en Madrid contra a amnistía. É iso que, segundo comentaron da organización da manifestación de Palas, moitos dos asistentes non foron contabilizados porque foron directamente ao punto no que remataba a protesta ou porque marcharon antes de chegar polas retencións que había. Para Marta Gontá, voceira da plataforma Ulloa Viva, este foi o segundo golpe na mesa que se lle dá ao proxecto, pois o primeiro foron as máis de 25.000 alegacións presentadas. Tamén comentou que desde a plataforma falaron con todos os partidos políticos para saber se están do lado da veciñanza, que non quere esta celulosa nin na Ulloa nin en ningún sitio de Galicia, ou do lado dos cartos e dos intereses dos poucos. A manifestación comezou tarde, dado que a hora de inicio desta moita xente aínda non chegara debido ás retencións. Na praza da Feira de Palas, Maica Sánchez de Agolada e Mónica Cea de Palas de Rei leron o manifesto. No manifesto imaginouse cal sería o relato de algúns dos asistentes no ano 2030, no que para acender o lume da cociña empregarían algunha piña e papel vello que gardo nun estante, e que ese día tocoulle queimar un vello calendario e pasou polas súas mans a páxina do 26 de maio de 2024. Neste futuro imaginado, o proxecto de Altri non se levou a cabo grazas á forza veciñal e, así, non se quedaron co peor que se traía: contaminación, destrucción dos ecosistemas e a perda da rede socioeconómica que os sostiñe. O cambio climático sería unha realidade, pero os territorios do Ulloa terían unha industria agroalimentaria e turística próspera. O manifesto rematou regresando ao presente para dicir que hoxe é ese 26 de maio en que todo empezou a cambiar. Na manifestación tamén estiveron presentes membros da Asociación de Afectados polo Parque Eólico do Monte Xesteiros, que aproveitaron para pedir que este non se leve a cabo.